O mel é un alimento tan saboroso como saudable. Na comarca do Salnés hai apenas un cento de apicultores que producen sobre todo mel de eucalipto. Esta é unha das múltiples variedades que poderemos atopar nesta vindeira fin de semana na segunda edición de Apisalnés, o gran escaparate dos produtos apícolas que volve a Vilagarcía. É unha feria que mostra a riqueza dos produtos que teñen que ver coas abellas, dos produtos apícolas. Visualiza tamén un sector alimenticio que non só ten unha riqueza propia do mesmo sector, senón que ademais vai en aras da sostenibilidade, vai en aras de coidar o medio ambiente. Ao longo do sábado e do domingo hai programadas diferentes actividades dende conferencias ata obradoiros de elaboración de candeas con cera. Tamén haberá, como non, degustación de produto. Para que a xente poida aprender un pouquiño e conocer o noso mundo, imos a ter o sábado ás 12 da mañá unha cata de meles que nos la ofrece unha técnica da IXP Mel de Galicia, na que vai a explicar un pouquiño cales son as características organolépticas de cada tipo de mel. A apicultura é un sector clave para o desenvolvemento do rural galego, sobre todo para a preservación do medio ambiente. A polinización das abellas é clave para a biodiversidade. Nós, como pequenos abelleiros, estamos facendo esa labor. Gracias ás abellas, moita outra xente está comendo mazás, está comendo outras froitas, está comendo produtos de horta, etc. Porque a polinización é a base. Por lo tanto, promovemos unha pequena economía local e axudamos a que subsista un sector fundamental. O sector enfrontase agora a tres grandes retos: o cambio climático, os pesticidas e a invasión da avespa velutina. En toda Galicia, uns 2000 apicultores forman parte da Asociación Galega de Apicultura, que organiza esta feira cando o Concello de Vilagarcía.